de Pontevedra entra Marián García Míguez en sustitución de Nava Castro. Marián está nestes días facendo os seus trámites nas distintas xuntas electorais. Marián é licenciada en Psicología Clínica e Xestora e directora de proxectos sociais para diferentes asociacións e entidades. Na actualidade é presidenta da Asociación de Mulleres en Igualdade de Vigo, foi concelleira no Concello de Vigo entre 2011 e 2015 e na actualidade é coordinadora de políticas sociais no Partido Popular de Pontevedra. Por Lugo vai entrar Julia Rodríguez Barreira, como saben, en sustitución de Susana López Abella, e xa ten experiencia nesta Cámara, xa formou parte do noso grupo, é licenciada en Dereito, abogada e actualmente concelleira e voceiro do Grupo Municipal do Partido Popular en Monforte de Lemos. Por tanto, se reincorpora despois de que xa o fixera na pasada legislatura. Finalmente, por Ourense, en sustitución de Antonio Rodríguez Miranda, que continúa como secretario xeral da Migración, entrará Carlos Gómez Salgado, técnico especialista dental, diplomado en higiene dental, na actualidade responsable do Departamento de Prótesis Dentais no Centro de Especialidades de Xinzo da Limia, por tanto, profesional da saúde. Entre os anos 2012 e 2015 foi concelleiro de Cultura no Concello de Xinzo da Limia e desde 2015 concelleiro de Economía, Facenda, Turismo, Comercio e Promoción Económica do mesmo concello. E como decía,